Boas noites, imos coa información deportiva. O deporte protagonizará o calendario en Porto do Son entre outubro e xuño. As parroquias contarán con diferentes actividades enmarcadas nas escolas deportivas municipais. A partir do 2 de outubro, os deportes tomarán Porto do Son. O municipio contará cunha nova edición das escolas deportivas coas que se busca que a veciñanza de todas as idades practique deporte. As actividades desenvolveránse ao longo de todo o territorio sonense, repartíndose polas súas parroquias. No pabellón Santa Irene temos actividades como predeporte, acrobacias, baile moderno, mantemento de maiores, pilates, spinning, cross-training. En Portosín este ano temos dúas novedades, temos zumba e cross-training. En Queiruga seguimos apostando polo pilates e polo mantemento. En xuño temos tamén dúas propostas novas que son predeporte e cross-training. E pois en San Pedro, en Camaño, seguimos apostando por ximnasia de mantenemento. Consideramos que a oferta de actividades que ofertamos dentro do Concello ten un espírito de promoción do deporte para todas as idades e condicións físicas. Tamén se desenvolverán actividades na piscina municipal onde se impartirán cursos de natación. Tendo unha gran aceptación, entón pedimos á xente que faga a inscripción canto antes para evitar que haxa listas de espera e demais incidencias. Asimilada tamén á piscina, temos unha escola de triatlón infantil que vai dirixida a nenos de entre 6 e 12 anos e van a desenrolar a súa actividade na piscina municipal e no pabellón de Portosín. Ademais, se ampliará nunha hora o horario da piscina municipal polas tardes, xa que estará aberta a partir das 4 da tarde. E tamén se implantará un servizo de monitorado no ximnasio. Para promover as escolas deportivas estánse a realizar xornadas de portas abertas para dar a coñecer as disciplinas. Os xoves, o próximo xoves, vai a ter lugar na Casa de Cultura de Portosín unha xornada de zumba de 8 a 9 e no pabellón de Portosín tamén vai a ter lugar o mismo día de 9:30 a 10:30 unha actividade de cross-training para promocionar un pouco estas actividades que son de nova creación ali no núcleo de Portosín. Hai prazas ilimitadas e as persoas interesadas poden anotarse dunha forma sinxela. Para facilitar os trámites aos usuarios, pois simplemente teñen que coller o formulario de inscripción na mesma clase e retornarlle ao monitor cuberto e co justificante de pago. As tasas son realmente asequibles para todas as familias porque son 66 euros a anualidade, tendo descontos por familia e por segunda actividade. As escolas deportivas soen ter moito éxito entre os sonenses, xa que o pasado ano máis de 250 persoas participaron nas diferentes propostas realizadas dende o Concello.